La crisis económica tuvo su origen en un sistema financiero especulativo e sin control. No canto de avanzar cara a un mayor control e de avanzar na creación dunha banca pública, o goberno, seguindo os mandatos internacionais, pretende privatizar as únicas entidades financeiras baixo control público, convertendo as caixas de aforro en bancos privados. Dende a CIGA de Nova Caixa Galicia, valoramos moi positivamente a concentración e a manifestación de hoxe. O certo é que moitos compañeros e compañeiras de toda Nova Caixa Galicia, de todo o país, asistiron hoxe con nós a esta manifestación en defensa do dereito de Galiza a contar coa Caixa de Aforros. Hai unha intención clara por parte do Goberno Central e co complicidade da Xunta de Galicia para deixarnos sin Caixa de Aforros. Somos 7.000 persoas as que traballamos nesta empresa, de xeito directo e indirecto. Hai outras 30.000 postos de traballo en empresas participadas pola Caixa e consideramos que en estes momentos é imprescindible para o país defender a Caixa de Aforros e evitar a súa transformación nun banco. O que está en xogo é quen, onde e como se xestiona o 50% do aforro dos galegos e galegas. Se é xestionado en Galiza con criterio de país para contribuir a xerar actividade económica e emprego nos sectores productivos ou se é xestionado para repartir altos beneficios e dividendos a propietarios que deciden desde Nova York, Londres ou Madrid. Unha caixa ao servicio do país ou un banco ao servicio dos propietarios especuladores. A aprobación do decreto do carbón, por exemplo, supón un duro golpe ás zonas enerxético-carboeiras de Galicia, as Pontes e Cerceda, condenándoas a un incerto futuro ao verse afectada a continuidade de 2.000 empregos e abocar ao peche de moitas empresas e negocios que dependían indirectamente desta actividade. Na Federación de Químicas nos manifestamos hoxe aquí para criticar e para protestar a aplicación e a inminente aplicación do decreto do carbón e o que iso representa no noso país e no noso tecido productivo. Esta é unha decisión política tomada polo Goberno Central para primar e defender outros territorios do Estado español en contra e en detrimento dos intereses do noso país. Nos entendemos que isto non é admisible e, polo tanto, seguiremos a manifestarnos e a demostrar públicamente a nosa oposición a este decreto. Tamén o sector naval, que é un sector estratégico para Galiza polo seu nivel de emprego e o seu alto nivel tecnolóxico que crea valor en Galicia. O deterioro tanto das empresas principales como incluso das empresas que están subcontratadas ou empresas auxiliares están leveando consigo a que o emprego neste país cada vez máis e no sector naval concretamente se este destruindo, aflorando cada vez máis unha carga de traballo que non existe e, polo tanto, non nos leva a que os traballadores do sector teñan que emprearse en outras actividades productivas, co cal a man de emprego que temos, é dicir, a cualificación que hai no sector naval, se está perdendo. E se en algún momento esta man de obra ten que volver ao sector, vai a ser moi difícil recuperarla. Polo tanto, nos, un día como hoxe, o que estamos demandando é carga de traballo para o sector naval e que realmente, como sector estratégico para o país, as administracións, tanto galega como a nivel do Estado, fagan o posible para que os estaleiros volvan a ter a carga de traballo que tuveran noutros tempos. Hoxe estamos aquí, as galegas e galegos, que non nos resignamos, que queremos un país con futuro, con dereito a desenvolverse por si mesmo, para manifestarmos a nosa vontade de que Galiza conquiste o seu dereito a vivir e producir nesta terra. Estamos aquí os que acreditamos, como di o noso lema, que Galicia ten dereito en defensa do aforro, o emprego e o país. ¡Viva Galicia!